A verdade é que o partido pois non foi o mellor dos que xogamos, non soupimos pois aproveitar as ocasións que tiñamos que xenerar e moitas veces pois a hora de escoller non tivemos o día de acerto e mañá pois toca pois gañar porque é a única posibilidade que tenemos de se o resultado de Cantabria e Valencia pois nos ven hacia o noso lado e gañando a única posibilidade que tenemos de mañá poder pois pasar a semifinal e toca pois apañar co resultado e pensar en os erros para mañá pois non cometelos e seguir mellorando e traballando. Bueno, segunda xornada, valoración respecto ao partido non moi positiva, evidentemente o resultado aí está. Creo que regalamos os primeiros 5 minutos do encontro e a partir de aí pois foi un quero e non podo, é dicir, xeramos moitas ocasións, chegamos, non aproveitamos e ao final, pois bueno, o resultado tamén é demasiado abultado para o que realmente pasou. Si é verdade que despois na segunda metade intentamos axustar co xogo de 5, non estuvemos moi finas tamén, a verdade é que escollemos a peor versión de Galicia no día menos indicado, pero bueno, toca facer autocrítica, reinventarse, axustar e tratar de sacar 3 puntos mañá para ver se nos cálculos que teñamos que facer pois nos poñen nas semifinais.